¿Qué tal? Saludos, bienvenidos en Portadas. Miércoles 3 de junio por delante, media hora para comentar las noticias más destacadas de la jornada. Lo hacemos en unos momentos, hasta ahora. Como les decía, 30 minutos para analizar las noticias más destacadas del día. Lo hacemos hoy acompañados de Chelo Montero. ¿Qué tal? Bienvenida. Muy bien. Marco Valerio, ¿cómo estás? David Alvarado, bienvenido. Buen día, gracias. Pues una primera página del diario La Región tiene como principales noticias: Barro Casio 21 destinos de los ocupas del edificio incendiado. Los vecinos tienen localizadas 3 viviendas con hasta 15 personas en una de ellas. Además, pacientes ourensanos faltaron a más de 1.500 citas médicas en un año. La Xunta lanza una campaña para intentar que avisen en caso de no poder acudir. Más noticias: la CEO urge nuevas infraestructuras y fijar talento para un Ourense próspero. Trump, que dice que Netanyahu está jodidamente loco por boicotear la paz. Y la maleza que sigue al pie de muchas aldeas, ya ha finalizado el plazo para los desbroces. La fotonoticia para la Unión Deportiva Ourense y su celebración. La plantilla celebró ayer por todo lo alto con su afición el ascenso a Primera Federación, con un recorrido multitudinario por la ciudad con epicentro en la Plaza Mayor. Y además, Cumbre Galicia-Euskadi Cataluña, Rueda reivindica financiación igualitaria y negociada con todas las autonomías. Y hoy, con el periódico, el suplemento Xornal Escolar, una visita de cine ao plató de Telemiño. Pues si os parece, empezamos comentando el tema de los ocupas, lo que pasó, el incendio en la casa de baños, el incendio en Aponte. ¿Es un problema, pensáis que es un problema de gravedad en Ourense, el tema de la ocupación? Yo creo que no. Sobre todo ligada a esta marginalidad, ¿no? que es de lo que se está señalando en el periódico principalmente, ¿no? Yo no creo que haya tanto problema de delincuencia como sino que hay muchísimo abandono de casas. Hay muchísimas casas derruidas y abandonadas. Supone un peligro y efectivamente hay ocupas que van utilizando esas casas, pero no lo veo yo como el riesgo más grande que tenga la ciudad de Ourense. En fin, creo. Marco. Bueno, alá na zona da Ponte onde resido, este sábado, bueno, verdade que levamos un susto moi grande porque a miña casa dá para o futuro parque que se está a facer. E entón, bueno, pues, pola mañá empezou a cheirar a queimado, asomei a ventana, o que se vía era unha columna de fume enorme que saía pola esquerda e eu pensei que era o edificio colindante do noso que estaba a arder. Tuveme que poñer un chándal, baixar correndo á rúa a ver o que sucedía e efectivamente, bueno, era enfrente, que non era dese lado. Parece ser, según se comentaba nos corrillos mentidoiros, que non sei se é certo ou non, isto que se comentaba ali, era que eran as mesmas xente que estaba nas ruínas que estaban na parte da dereita, que ahora están tapiadas, onde falecera un home fai uns meses, que se foran para ali. Entonces, que parece ser que a Policía Nacional lles foi dar un aviso de desahucio para ese sábado, e entonces eles, a modo de venganza, pois lle plantaron lume, non? Eso é o que se comentaba, que houve un aviso previo de que se iban a botar de ali e, polo tanto, pois, lle plantaron lume íntegro o edificio, destrozando a clínica dental nova que había no baixo. Todos, bueno, os daños son moi cuantiosos. E a máis é unha fachada protegida por patrimonio, queimou a farmacia colindante tamén, bueno, entón... Chegou a farmacia, sí. Sí, porque os medicamentos, ao estar esas temperaturas, hai que tiralos todos, a farmacia está pechada. Bueno, efectivamente, sí que eu notei, que resido nesa zona, notei un aumento grandísimo de bueno, individuos, vamos a chamar marxinais, dende que se trasladou a estación de autobuses antigua e se uniu ca estación de tren. Antes, cando ibas a coller un autobús, ese ambiente de marginalidade estaba alá, e agora está no pleno centro do barrio da Ponte, non? Os veciños xa o temos comentado durante moitas veces, teñen feito asambleas, teñen feito reunións, casi sempre, bueno, pilotadas desde unha perspectiva ideolóxica que non comparto, pero sí que é certo que eu penso que habería que tomar medidas urxentes polo estado de abandono de moitísimas vivendas. Aí mesmo temos dúas na esquina das Caldas, máis esta que estaba en fronte, un espazo de 50 metros, 3 en abandono. Na rúa Progreso hai moitísimas en abandono, onde estaba a casa de baños e todo por aí. Supoño que hai moito tema de herdanzas, de problemas xudiciais, de cosas a hora de sacalas adiante, pero sí que é certo que por parte da autoridade municipal se debería obligar a tapiar
e logo pois ofrecer servicios sociais alternativos para toda esa xente que vive na marginalidade. David. Bueno, eu penso que estamos a reducir demasiado un problema que é moi complexo e estamos a poñer unha etiqueta, que é esa etiqueta de ocupa, que penso non é a caída co que está a acontecer. O movemento ocupa xurde en Europa Central a mediados da década de 1960, é un movimento social, unha acción colectiva, coordinada, baseada en valores anarcosocialistas que pretende a ocupación de espazos que están completamente abandonados para darlle unha utilidade social, hai unha xestión cooperativa deses espazos e eses espazos resignificados, ocupados, os que se lle dota unha utilidade, empezan a cumplir unha función dentro no barrio dos que están inseridos. É dicir, un movimento que ten unhas características particulares, que ten unha ideoloxía determinada e que se corresponde con ese fenómeno. Que ocorre? Que lle estamos a chamar ocupa a cousas que non son ocupas. Aquí o que pasou na Ponte non é un episodio de ocupación, é un episodio de marginalidade social, de xente que non ten fogar, de xente que ten adicións, de xente que non ten recursos, de xente que está desatendida e para dormir, pois métese ali onde hai un teito. Entón, claro, chamarlles ocupas a este tipo de realidades que teñen que ver ca marginalidade e non con ese movimento colectivo social de inspiración anarcosocialista, pois, bueno, pareceme xa unha confusión relativamente grave. É unha confusión interesada. É unha confusión interesada porque, bueno, tendemos a simplificar e cando simplificamos, pois o que pretendemos é construir ese problema segundo determinadas coordenadas que se corresponden con ideoloxías políticas. Si o englobamos dentro do movimento Ocupa, estamos a falar de inseguridade. Estamos a plantexar un tipo de solucións meramente punitivas que esconden as outras dimensións do problema. Iso o primeiro elemento. E cando falamos de movimento Ocupa, eu penso que estamos tamén a deixar completamente de lado as responsabilidades do Concello de Ourense no que pasou. De eso vamos a hablar. É dicir, o alcalde non reaccionou antes, como é habitual, había un ano que o propietario dese edificio puxera unha denuncia, a presidenta da Asociación de Veciños da Ponte constame que tamén fixera varias denuncias diante da alcaldía, a veciñanza, Marcos, sabíamos o que había aí, e de feito sabemos onde durme cada indixente, pois na avenida de Santiago ali, pois no pasadizo que hai na estación, pois durmen 2 ou 3, é dicir, sabemos perfectamente onde están os indixentes do barrio. E claro, e o Concello desatendeu todo eso. O Concello ten prerrogativas urbanísticas, ten prerrogativas de sanidade pública, ten prerrogativas de servizos sociais, e o Concello está a desatender absolutamente todo eso. E cando un ve os comentarios do alcalde, sempre a posteriori, el sempre fala de ocupación, el sempre fala da responsabilidade do Estado, el sempre fala da Policía Nacional, nada vai con el. Ningún problema do que temos nesta cidade ten que ver co alcalde, con Gonzalo Pérez Jácome. E entón penso que si utilizamos esa retórica Ocupa, ao final estamos simplificando o problema e estamos a facerlle un favor ao alcalde que unha vez máis dimitiu das súas responsabilidades e deixou de lado un problema que temos na cidade de Ourense. Ese aumento de la marginalidad tiene que ver con ese desmantelamiento que ha habido de los servicios sociales por parte del gobierno municipal. Mucho, tiene mucho que ver. De hecho, la marginalidad ha subido. Yo estoy totalmente de acuerdo con él en el sentido de que efectivamente no se puede considerar una ocupación. No es un movimiento Ocupa, es un movimiento de marginalidad, es gente pues, que está con adicciones y que busca cualquier sitio y que después, pues hombre, reacciona de cualquier manera, efectivamente, y eso es peligroso para todo el mundo. Tiene que tomar medidas pues, el Ayuntamiento de Ourense, el alcalde tenía que ser consciente de esa realidad, sobre todo cuando ya no estamos hablando ya de la Ponte o 21, estamos hablando de toda la zona bella, en fin, moitísimas casas abandonadas. Eso proclive a que surxa todo este tipo de xente, ou da estación
efectivamente, eu tamén o notei desde o minuto cero, desde que cambiaron para aí a estación, entón iso habrá que ter unha vigilancia, tendrá que haber uns servicios sociales, tendrá que haber xente que poda encargarse desa xente, intentar rehabilitarla, pero non confundir eso con un movimento ocupa. Marco. Bueno, desgraciadamente, por razóns que eu descoñezo e que desde logo levaría moito tempo averiguar, Ourense sempre tivo un poder de concentración de xente con adiccións superior a outras cidades do seu entorno, non? Por exemplo, a Lugo ou a Santiago incluso, non? Por que motivo? Non sei, algún falan do precio, da calidade da droga, de diferentes factores que fai que moita xente de outras partes, xente marginal, se desplace aquí, non? Eu, como digo, creo que isto requeriría dun estudio profundo e saber por qué, pero si sempre é certo, e os que levamos aquí toda a vida, lembrámonos perfectamente da diferencia que había, nos acostumados, por exemplo, a sair un domingo ás 2 da tarde, onde se ven as rúas tan baleiras, excepto por indixentes e adictos, cousa que ti saes noutras cidades e non se lles ve, non? Non se trata de tapalos, se trata de que hai digamos, un porcentaxe máis alto que en outras partes. Dito isto, efectivamente, eso sí que hai estudios comprobados que, por exemplo, houve un repunte hai uns entre uns 5 e 10 anos para atrás do consumo da heroína, que era un produto prácticamente desbotado da xuventude, e eso sí que ten moito que ver ca carencia de outras alternativas de ocio. É dicir, se ti pechas os espacios culturais, se ti pechas actividades deportivas, non deixas outros espacios de ocio, é moi posible que un porcentaxe, non todo, non estás impuxando a xente, lóxicamente, o consumo de ninguna sustancia, pero é moi posible que ese consumo aumente. E iso está relacionado directamente con políticas. Bueno, o tema da ocupación, preguntabas ao principio se pensas que é un problema. Outro día dabades un dato no xornal, penso que foi na edición de onte ou de antonte, dicíades que no 2025 na provincia de Ourense tivemos 14 denuncias por ocupación. Chamáballedes ocupación o que realmente é usurpación, que é o tipo penal que aparece na legislación española. É dicir, en toda a provincia de Ourense, no 2025 tivemos 14 casos de eso que lle chamamos popularmente ocupación, co cual está claro que non é un problema, é unha realidade que está sobredimensionada e que, insisto, pois, ha caído cos intereses de determinadas ideoloxías políticas de sementar pois, un contexto de medo, de temor, de pánico para xustificar determinadas políticas públicas. Isto para pechar o tema da ocupación. Volvendo co tema do Concello de Ourense. Nos últimos orzamentos, na última distribución do gasto que está visible, que é transparente, vemos que o gasto público no Concello de Ourense representa algo así como entre o 2,3 e o 2,5 do total do orzamento. É unha cantidade ridícula. Si vemos o que representa o gasto en festas, si vemos o que representa o gastos en persoal, incrementouse un 25% durante o exercicio pasado, e vemos que servicios sociais representa únicamente o 2,5% e o comparamos con outros concellos medianos como o noso, é dicir, eso é absolutamente ridículo. Entón xa vamos vendo un pouco por onde vai o problema. Despois, nós aquí estamos falando, pois eso, desde unha perspectiva de veciños de Ourense preocupados que máis ou menos seguimos a actualidade. O Concello ten personal, ten mecanismos, ten recursos para facer un estudo. É dicir, quen é a xente que está vivindo nas nosas rúas? Non temos traballadores sociais que podan ir falar con eles. Bueno, vostede onde é? Vostede ten familia, non ten familia, vostede ten traballo, por que perdeu o traballo, por que está aquí, por que non acude a tal ou tal axuda. Primeiro temos que saber o que temos. Despois podémoslos localizar xeográficamente. Hai máis concentración de persoas en situación de desleixo no barrio da Ponte que en barrios como pode ser, non sei, Barrocar, Seixalbo, tal. Estou falando por falar.
Pois sí, o mellor hai máis concentración. E por qué? Pode ser porque temos un mercado de droga ali no barrio Virxe de Covadonga e este é un lugar de paso, non sei que, non sei cuánto. Pois bueno, podemos ir atando cabos, podemos ir facendo pois ese traballiño que nós non podemos facer, porque somos simples cidadáns, pero o Concello sí que ten capacidade. Co cual, o Concello primeiro ten que recoñecer que hai un problema, segundo, ten que amosar vontade de solucionar ese problema, e para solucionalo ten que diagnosticalo perfectamente, facer un estudio, avalialo e despois determinar que tipo de políticas poden ser acaídas para solucionalo. Non estamos nesa situación. Esa mesma tarde do incendio tiñamos aquí en Ourense eso de la Feria del Tardeo, non? Aquí o único que nos interesa é o circo e os problemas que nos preguntan a todos, pois o alcalde pasa deles, non se sabe moi ben por qué. Estoy pensando en desmantelamiento, me estoy recordando, por ejemplo, la labor que hacía el Comité Ciudadano Antisida, que llegó a tener hasta una narcosala, para que los adictos pues, pudieran tomar su dosis en unas condiciones de seguridad sanitarias. Salubridad. Por lo menos. Y eso, cosas que se fueron perdiendo en ese desmantelamiento de los servicios sociales. Claro, eran organismos que vivían de axudas públicas, pero estou me lembrando de cousas, por exemplo, que estaba a falar, por exemplo, antes do Espazo Lusquiños, de un montón de sitios onde, por exemplo, a xuventude se reunía para tocar, simplemente para tocar. Bueno, pues esa posibilidade xa non existe. É dicir, a xuventude moitas veces non ten a capacidade económica de alugar un garaxe ou un baixo para xuntarse e poñerse a tocar uns instrumentos. E a máis, é moi posible que os veciños digan no, é que agora temos un grupo tocando a batería os sábados pola tarde ali, non o queremos. Lémbrate nos nosos tempos da Casa da Xuventude, cando estaba Benito, todas as actividades culturais que se facía ali. Eu estaba metido ali desde as 4 da tarde que rematábamos as clases, e se non eran en temas de política, pois eran temas asamblearios ou en temas de culturais do que fose, concursos de relatos, de pinturas, de acuarelas, de un montón de cousas. Todo eso desapareceu co paso do tempo. Non hai alternativas de ocio. Entonces, a alternativa de ocio, como ben sinalaba David, desde o punto de vista municipal pasa pola festa, o tardeo, todo asociado ao consumo de alcohol. Non ten outro tipo de... Entón, bueno... Hablabas del tema de controlar, de hacer un censo, de saber, todo eso, alguien que lleva muy bien ese tema es la Cruz Roja. La Cruz Roja tiene un programa de atención a personas y tiene muy bien localizados. Lo que pasa es que ahí se da el problema que decías tú, y es que por el tema de la droga, que sí está llegando gente que viene de fuera, a lo que dices tú. No sé si es porque o es más barata, o es mejor, o es más fácil de conseguir, o lo que sea, pero sí se ven caras nuevas, caras de que no es gente que no es de Orense, que está en eso. Una cosa que comenta el periódico es que hay un sindicato policial que dice que también hay falta de policías para poder controlar, y lo cifran casi en 50 policías los que harían falta en una ciudad como Ourense. Y todo eso se tiene que notar. Yo lo comentaba estos días, no sé si fue ayer o anteayer, en el último año 4 veces me entraron en el coche. 4 veces en el último año. En la calle Manuel Pereira, que está a 150 metros o 130 metros de la comisaría de policía. En una me rompieron el cristal, en otras 3 me bajan la ventanilla. No sé, mi coche debe tener un mecanismo que se le baja la ventanilla muy fácil, pero 3 veces entraron. Entonces, esa sensación de inseguridad existe. E en eso quería incidir, ¿no? Pero, Quique, cando un vai ver as cifras, ve que realmente non temos un incremento da criminalidade dos roubos con respecto ao ano anterior elevado. É dicir, existe ese clima de seguridade porque creamos ese clima de seguridade, porque hai elementos illados, é dicir, hai ese enmarcamento episódico, pois a min pasoume, aquel pasoulle, e despois imos construindo unha imaxe de conxunto a partir de elementos illados, pero cando vemos os datos, vemos que non hai ese incremento da criminalidade. Seguimos vivindo nunha cidade moi segura, e despois o elemento policial é únicamente unha das variables que temos para digamos, solucionar a situación. Eu, por exemplo, a cidade de León, a nivel municipal, pois ten traballadores sociais na rúa todo o día que acompañan a esta xente. Non é que estén en riba deles, pero bueno, están na rúa e os vas vendo onde van, onde veñen, fai unha marcaxe medianamente estreita, falan con eles, teñen datos, informacións, molestan, ofrecen pistas de axuda, pois é algo que está aí.
pois consiguen reconducir a determinados individuos. Un colle, por exemplo, Vitoria-Gasteiz, e en Vitoria-Gasteiz tamén tiñan un problema no casco histórico, e era que os edificios abandonados pois eran obxecto destas usurpacións e se lle caían. Entón, bueno, o Concello de Vitoria chegou a acordos con entidades do terceiro sector desa cidade para rehabilitar e para dotar de funcionalidade e de utilidade a eses edificios, e pouco a pouco empezaron a dar vida a esas zonas da cidade que estaban abandonadas. Collemos unha cidade como Valladolid e temos outra iniciativa similar onde vemos o público e o privado cooperando para rehabilitar edificios, para meter ali a xente marxinada con determinadas características, perfil, é dicir, está a prevención. As políticas públicas ofrecen un amplo abano de experiencias, de prácticas, temos casos de éxito. O que temos que ter é vontade. Temos que ter un alcalde que deixe de ser irresponsable, temos que ter un alcalde que vexa os problemas que temos en Ourense e un alcalde que se adique a facer o traballo polo que unha porcentaxe significativa da poboación o puxo aí. Vale, temos un problema e temos que traballar na prevención, na atención e despois tamén na contención, é dicir, tamén é importante a policía. É dicir, pero é un problema complexo que ao final reducimos a certas dimensións, non vou dicir caricaturais, pero que non explican a profundidade real do problema. Esa oferta que decías tú, Marco, de cultural, esa oferta social, esos locales, eso es prevención tamén. Claro, claro, eso entra dentro desa parte. Unha función educativa que a máis a longo plazo, digamos, con a perspectiva de futuras xeracións, pero que hai que traballar neso. É dicir, igual que ti educas os rapaces nunha escola, non é un resultado inmediato, sino que se está planificando a unha certa tal. E despois, desde o punto de vista urbanístico, como sinalaba David tamén, nesta cidade temos unha serie de puntos negros. Nós sabemos, por exemplo, ali nas Caldas, esas dúas ruínas onde estaba esa persona, máis enfrente a outra, aí se congrega. Por que? Pois porque hai unha serie de ruínas xuntas, non? Entonces, é, digamos, un espazo onde esta pobre xente que non ten onde meterse, pois busca onde meterse. Que pasou na casa de baños? Exactamente o mesmo, é dicir, temos un entorno onde aquel balneario que se ia a facer, que non se chegou a facer, a ruína da cárcel municipal, o estado de conservación das burgas de toda a zona, tal, o Posío, que está en estado de abandono total, a Alameda ocupada pola Plaza de Abastos, que nunca tal. Entón, claro, ese corazón turístico de Ourense está en ruína tamén. Eu lembro nos anos 80 de ir a cidades, que non llevo poñer home, pero de aquí ao lado, que tamén lles pasaba o mesmo. Tiñan no seu centro, no seu casco turístico, en estado de abandono total. Que era aquilo? Pois un grupo, o sea, un nido, digamos, que atraía a xente marxinal completamente. Todo eso, se dun punto de vista urbanístico se lle dá unha rehabilitación, se a cárcere se convirte nun edificio emblemático de Ourense, como se fixo, por exemplo, na cárcere de Lugo, que é espectacular, eu presentei a miña derradeira novela. Polo tanto, hai moitas solucións que, como apunta David, son nas que hai que actuar, e moitas delas son responsabilidade municipal. E o incremento do que comentaba, o incremento da heroína, que era unha droga que efectivamente parecía que estaba xa acabada, e agora, claro, é moi difícil controlar eso se non hai unha xestión, porque estamos falando que a dosis son 5 euros, é dicir, non é como antiguamente. Esa droga, pois, sí que está afectando. Eu noto, sí que noto eso, noto os puntos de ventas que han incrementado moitísimo, e noto, de feito, que comentabas tú da Cruz Roxa, é certo, teñen controlados pola noite máis ou menos a todos os que están en esa situación, e é difícil se non hai un sitio onde leválos, porque xa estamos falando de unha dosis, de un precio moi baixo, co cual eche máis fácil seguir con esa rutina de dosis que non tes onde meterte. Aí, se me permites un inciso, aí tocou un tema que é moi importante, que eso corresponde a unha estrategia, vamos a chamar, do narco a nivel mundial, que dende o cambio en Europa do euro non subiu os prezos de ningún tipo de droga. Imaginadevos a de anos que pasaron, e sigue resistindo a inflación. Entón, polo tanto, que era unha sustancia cara, de difícil acceso, que provocaba roubos, atracos e hurtos, ahora é unha sustancia, e quen fala deso fala da cocaína e de outras sustancias que levan no mesmo prezo desde o cambio de euro. E iso corresponde a unha estrategia do narco, que non é unha estrategia da droga en Ourense, sino a nivel xeral para aumentar o consumo en Europa.
E está clarísimo, vamos, a estrategia que hai detrás disso. Antes comentabas lo de los datos y estaba yo pensando, yo por ejemplo, en las 4 veces que me entraron en el coche no he denunciado ninguna. Entonces, eso no se refleja, bueno, pero la sensación de inseguridad o de decir, "Uy, a ver qué le pasa hoy al coche", sí que la tengo igual. Se aumenta a criminalidade, pero aumenta por ciberdelitos. Cando un mira os datos é por ciberdelitos, pero realmente a inseguridade pois sigue sendo a mesma que tiñamos. Eu, hai uns días, a min gustame moito pasear polo barrio e outro día pois fun andar por Covadonga. Atravesar Covadonga andando, pois, debeume levar 4 ou 5 minutos. Durante eses 4 ou 5 minutos pasaron 2 patrullas da Policía Nacional e pasou unha patrulla da Policía Local. É dicir, máis policía non é a solución. A solución é a prevención, a solución é a atención, a solución é darlle solucións a toda esa xente que realmente ten un problema. Eu lembrome cando atoparon no edificio das Caldas ese rapaz que tiña 45 anos morto. Levaba morto xa varios días. Era, pois, un rapaz, ninguén reclamou o corpo despois, é dicir, era alguén que debía estar só no mundo, ou non mantiña relación ca súa familia, ou os seus non sabían onde estaba ou onde podía estar, ninguén reclamou ese corpo, 45 anos de idade, pois metíase nese edificio das Caldas, drogábase, quedaba aí en estado de éxtasi, pois, bueno, nunha destas morreu, non se sabe exactamente cantos días estivo ali morto, ata que pois, empezou a cheirar e viron que había un problema. A solución do Concello foi, foi clara e inmediata. Que fixo o Concello de Ourense? Tapiou o edificio. Aquí morre alguén, aquí pois, temos unha situación realmente grave de desesperación, un drama humano, e o Concello tapia o edificio. E onde tapiou o Concello, non sei se te lembras a mensaxe que estivo ali durante varios días, non? Viña a decir como detrás desta tapia pois morreu unha parte de todos nós. Morreu unha parte de todos nós. Unha parte de todos nós. Pois eso é un pouco o auténtico drama da cidade de Ourense. É dicir, que pasan cousas moi graves, que se acumulan cousas horribles, xa non en cuestión de obra pública, xa non en cuestión de falta de servicios, xa non en cuestión de falta de educación, falta de preparación do alcalde e os seus secuaces, é dicir, e a xente non protesta, estamos como adormecidos, estamos habituados, pensamos que isto é normal, e isto non é normal. E eu insisto, está moi ben botar balóns fora, hai que mirar para a Xunta de Galicia, hai que mirar para o Estado, teñen a responsabilidade, pero nós temos a administración máis próxima, é a administración de Gonzalo Pérez Jácome, é a administración que pasa absolutamente de todo e é a que lle temos que exixir responsabilidades e que tome medidas porque ele é o primeiro responsable. Ayer en la fiesta de la Unión Deportiva Ourense en la plaza ya se llevó algún recadito de la gente y de un poco del descontento, ¿no? Ourense está, eu penso que Ourense está espabilando. Además, o de Audo foi super significativo, porque denostou moitísimo ese equipo, ninguneouno, e agora intentar coller baza sobre a vitoria de unha afición, porque realmente eu enamoreime de Audo no equipo, enamoreime da afición, a primeira que fun, enamoreime dos socios e da afición. Hai un sentimiento tan grande que tú cando entras no campo do Couto sentes que perteneces a algo. Si iso pode facerlo unha muchachada, familias, rapaces, bebés, vellas, vellos, pois podemos facer moitas cousas máis. Efectivamente, que o fútbol é máis pasional, entonces vainos todo o corpo, pero si iso conseguimos, decir, a base de os socios do Ourense jamás foron ao campo por ganar, foron porque hai unha unión especial. Pois eso, como pasou coa Avenida Portugal, é dicir, sí que hai movida para que en Ourense pase algo, e temos que empezar, porque está claro que, efectivamente, como die o goberno de Xácome, está morto porque ele notase ahora que está inutilizado. De feito, anda medio escapado, xa non é o Jácome, grava aquí, monte alá, é dicir, entón temos que reaccionar. Nos queremos, eu xa o dixe outra vez, que sei que parece que está repetitivo, pero esa é unha provincia impresionante, que podemos chegar a ser o motor enerxético de Europa. Temos a mellor provincia, ainda que non o queramos creer. Temos todo o que se necesita. E só falta que a xente dé un pasiño. Eu noto que con ese pasiño da Avenida de Portugal, parece unha chorrada, e co pasiño da Audo, que foi
en contra de todas as institucións e sobre todo da alcaldía, pódese facer moitísimo máis cousas. Temos que empezar a pensar que se poden facer cousas. Non podemos sempre que Ourense sempre é o mismo. Non, habrá que cambiar esa actitud. Se pódese facer. Eu falo con rapaces de 15, 16, 17 anos que andan polo barrio, polo couto, e notas. De feito, párame, canto volvemos a facer algo? Porque isto da Avenida Portugal, a miña avoa, é dicir, eso fai pouco non oías a ningún rapaz falar deso, máis que de Bad Bunny e de moitas cousas chorras máis. É dicir, hai que mobilizar, e hai que mobilizar a través deste programa, a través da prensa, hai que mobilizar. Temos que empezar a ter a ciudad que nos merecemos. Eu quero ter unha ciudad fantástica, vou a ser a boa. Necesito... Una ciudad fantástica, fantástica. para tu nieto o nieta. Home, Pues é que a temos, é que o problema é que a temos unha ciudad preciosa, fora de normal. Espectacular, sí. Pues tenemos que dejarlo aquí. Muchísimas gracias a los tres. Chelo Montero, muchísimas gracias. Marco Valerio, muchas gracias. David Alvarado, muchísimas gracias. A ustedes, muchas gracias por la atención prestada. Les vemos aquí mañana de nuevo en Portada. Saludos.